Imos a comenzar. Boas tardes a todas e a todos. Dende a Asociación de Estudios Históricos e Sociais UME agradecemosles a asistencia ás xornadas de outono que hoxe presentamos. En primeiro lugar, queremos agradecer a asistencia de Rafa e Lorenzo, membros da Asociación de Veciños Valle de Esmelle de Ferrol, que nos presentarán o proxecto Esmelle no que tanto leva traballado a poboación da súa parroquia. Agradecer a colaboración do Concello das Pontes en canto á cesión de locais, coorganización e difusión destas xornadas. Ás persoas do Departamento de Cultura que nos axudan a que a sesión se desenvolva técnicamente ben. E especialmente a todas as persoas que desinteresadamente fan posible que este proxecto siga adiante e que nos ilusionemos cada día con facer cousas novas que redunden no ben de toda a comunidade. Entre as fins da Asociación UME están crear un fondo documental de todo o histórico que se leva estudiado na comarca, ser vínculo de promoción da cultura das Pontes en todas as súas vertentes. Así, e querendo ampliar e abrir o abano de posibilidades de UME, este ano coñecemos a experiencia de proxecto Esmelle, que nos pareceu moi interesante divulgar entre a vecindade das Pontes co fin de que poidamos aproveitar, copiar, aprender doutras experiencias que nos poden enriquecer nas asociacións veciñais. Este proxecto, que nace a finais de 2003, trátase dun plan de recuperación do patrimonio material e inmaterial a través da implicación da veciñanza. Mulleres e homes que traballan voluntariamente pola súa comunidade, recuperando o patrimonio local, muiños, bosques autóctonos e acuíferos, lavadoiros, castros ou cruceiros. Inclúese a tradición oral, as costumes, a lingua, música, bailes, medicina tradicional, etc. Por todo este traballo están a ter multitude de premios e recoñecementos, como o Accessit no Premio Agadir, o Comité Hábitat Español seleccionou o proxecto para participar no 7º concurso internacional de boas prácticas de Nacións Unidas, invitados no 2008 como expertos no Foro Científico Tribuna del Agua da Expo Zaragoza, 2008 Premio á Entidade do Ano da Asociación Cultural Lefre de Caldereta de Ferrol, no 2009 Insignia de Ouro do Concello de Ferrol, quinta mellor valoración no Premio Nacional de Medio Ambiente do Ministerio de Medio Ambiente, no 2011 e no 2013 finalistas do Premio Nacional Macario Asenjo de Desenvolvemento Rural, entre outros premios dos que se poden enorgullecer. Como poden escoitar, este ano as xornadas de outono terán un contido máis social e económico, como se pode comprobar pola charla de hoxe e do próximo xoves, na que estará con nós Carmela Sánchez Carreira, doutora en Economía na Universidade de Santiago, que nos falará sobre a empresa pública e a privatización en Galicia, o caso de Endesa. Charla a que están todos vostedes invitados ás 8:30 na Biblioteca Enrique Rivera Rouco. Por outro lado, a parte histórica será a que se recolle na revista número 6 de UME, que se presentará tamén na Biblioteca Enrique Rivera Rouco o día 12 de decembro, xoves tamén, ás 8:30, acto ao que tamén nos gustaría contar coa súa presenza. Sen máis, damos paso a Rafa e a Lorenzo, que nos explicarán como xurdeu este amplo proxecto, como o levan a cabo, que trabas van atopando polo camiño e como lles buscan solución. De novo, moitas gracias e damos paso á Asociación de Veciños Valle de Esmelle de Ferrol. Bueno, boas tardes a todos e a todas. En primeiro lugar, agradecer á Asociación UME que nos hayan invitado aquí a estar aquí nas Pontes. Para nos é un placer. Vamos a ir á materia. Aquí o título que puxemos na presentación é Na procura dun val cheo de vida, porque, bueno, nos pensamos que o fundamental nun lugar, e máis nun lugar rural, é a participación da xente, non? A verdade é que no Val de Esmelle deso podemos estar orgullosos, non? Que hai uns niveles de participación, tanto no proxecto Esmelle como en calquera actividade que fagamos, pois moi importantes, non? Bueno, pois para encher de vida un sitio a xente ten que participar, e os que estamos en asociacións de veciños, en asociacións culturales, pois temos que ser un pouco os que empuxemos a esa participación, non? Bueno,
O proxecto Esmelle desenvolvese no Val de Esmello. O Val de Esmello é unha parroquia da zona rural de Ferrol. Estamos a 8 km do centro da cidade, e, bueno, é un entorno rural e de praia, vamos, temos unha praia ao lado. Somos aproximadamente uns 500 habitantes, inda que no verán pois, a cifra sube un pouco. É un val fértil, rico en agua, con boas comunicacións. Temos os servicios básicos cubertos, excepto a rede de saneamento e o transporte público, que é moi deficitario. Se traballa na cidade, non se traballa ao campo. Bueno, se traballan as hortas particulares, pero non se vive do campo, non? Temos unhas construcións típicas ben conservadas. As casas de pedra se conservaron ben, os hórreos se conservaron ben. A xente foi cuidadosa nese aspecto, non? Hai 4 asociacións: a Asociación de Veciños Valle, o Club Deportivo Esmelle, unha asociación de mulleres e a Comunidade de Montes Veciñais de Covas e Esmelle, das dúas parroquias. E temos un local social. O proxecto Esmelle, xa decía antes Manuela, é un plan da Asociación de Veciños Valle para a revalorización do Val de Esmelle, basándonos na recuperación do patrimonio material e inmaterial, no aproveitamento sostible dos recursos, na custodia de territorio e na implicación veciñal. Vamos ir vendo que é todo isto, non? O patrimonio material de Esmelle, pois en Esmelle hai muiños, hai fontes, hai lavadoiros, hai unha igrexa, hai un castro, hai un cruceiro. Bueno, ahora hai 2, despois vos contamos por qué. Hai unha vila romana. O patrimonio inmaterial, pois común a moitas parroquias de Galicia, non? Pois tradicións, expresións orais, artes do espectáculo, música tradicional, danza, usos sociais, rituais, actos festivos, coñecementos e usos relacionados coa natureza, o universo, técnicas artesanais tradicionais, etc. E a custodia do territorio, que tamén se nombraba na definición, que a custodia do territorio enténdese como unha filosofía que busca facilitar as iniciativas voluntarias de conservación da natureza, a paisaxe, o patrimonio cultural en fincas privadas e municipais, nas que os principais protagonistas serán, por un lado, o propietario e, por outro, unha entidade de custodia que lle asesora para levar a cabo unha xestión da súa finca orientada á conservación dos seus valores e recursos. Bueno, para que o entendades, nós en Esmelle restauramos muiños que son privados e chegamos a unha serie de acordos cos propietarios, polo cal nos lo ceden por un número de anos, nunca inferior a 30, a cambio de que nosotros recuperemos esos muiños, non? Esos son acordos de custodia, non? Esmelle é un val con antecedentes en traballo comunitario e voluntario, non? Está moi arraigado ali. Pois, por exemplo, nos anos 60 se abriron as estradas co traballo dos veciños, traballando os domingos pola mañá, non? Era obligatorio ir a traballar se non ibas a traballar, había unha sanción. Eso acordaban os propios veciños nas asambleas, non? Nos anos 80 tamén se fixo do mesmo modo o local social da Lide Esmelle, non? As traídas de agua, bueno, as labores agrícolas, que supoño que por esta zona pues, tamén se axudaban pois uns a outros, non? Bueno, alá polo 2003, cando empezamos, pois a situación inicial era que tiñamos un patrimonio totalmente abandonado, non? Os lavadoiros en mal estado, fontes que non se veían, 22 muiños de agua, que ni siquiera os veciños de Esmelle sabíamos que había 22 muiños, sabíamos que Esmelle tiña muiños, pero non esa cantidade, non? A igrexa, un castro celta que sigue estando en mal estado, o castro, os restos dunha vida lomar, bueno, xa os nombrei antes, un cruceiro, hórreos, pois os ríos tamén estaban en estado de abandono, non? Que había un risco de perda definitiva se non se actuaba neles, non? Entonces, por eso creamos unha comisión dentro da Asociación de Veciños, creamos unha comisión chamamos Proxecto Esmelle, non? Que obxectivos tiña esta comisión? Pois fomentar as accións voluntarias para conservar e recuperar o patrimonio, formar aos veciños pois, en temas relacionados co medio ambiente, fomentar o turismo rural como fonte de creación de emprego en Esmelle,
recuperar producións agrícolas e forestais, poñer en valor o noso patrimonio etnográfico, histórico e inmaterial e evitar a súa perda definitiva. Evidentemente, aquí hai obxectivos conseguidos parcialmente e que todavía non conquerimos. Traballamos tres aspectos. Primeiro, implicar os veciños co seu traballo voluntario, comunitario, implicar os propietarios coa cesión do seu ben, tamén negociar coas administracións, empresas, axudas, convenios e cos propietarios cesións de custodia. E, por último, concienciar e educar na importancia da recuperación patrimonial e na importancia da protección do medio. Bueno, as fotos que van aparecendo por aí é veciños traballando na recuperación dos muiños de ali de Esmelle. Que fixemos? Organizamos xornadas de traballo voluntario para rehabilitar e limpiar o patrimonio etnográfico baixo a supervisión dos técnicos. Bueno, aquí teño que decir que no ano 2003, cando creamos a comisión do proxecto Esmelle, había unhas axudas europeas que oiredes falar de PRODER, se chamaban, non? Bueno, a nosa primeira idea era intentar convencer os veciños de que os que tiñan un muiño en propiedade pois acudisen ás axudas europeas e o restaurasen, non? Fixemos reunións, pero bueno, non conseguimos convencer, porque claro, unha persoa para que gaste os cartos ten que ver unha utilidade, non? Non veían esa utilidade, non? Como non avanzábamos, pois un día decidimos que íbamos a limpar unha finca, concretamente o muiño do Otero, que era un muiño que non se veía, as silvas pasaban por encima, non sabíamos ni onde estaba situado. E a nosa sorpresa foi que apareceron ali 40 personas a traballar, non? Co cal, pois, aí un pouco despertou o tema de facelo nós, non? Se a resposta dos veciños era boa, pois, por que non íbamos a intentar, non? E así empezamos, non? Iniciamos tamén a recuperación do patrimonio inmaterial, entrevistando os maiores da parroquia a través de voluntariado con supervisión técnica. Bueno, aí tamén tuvemos a axuda dunha técnico, a través dunha axuda da Xunta, contratamos unha licenciada en Humanidades, bueno, fixo todo este traballo, despois fixemos unha publicación que logo vos enseñaremos, que se chama Herdanzas dos nosos maiores, na que recompilamos por temas, por temáticas, pois o que nos foron contando nesas entrevistas. Tamén organizamos todo tipo de actividades sociais, educativas e culturais relacionadas co obxectivo do proxecto. Os niveis de participación. Voluntarios nos traballos de rehabilitación etnográfica, pois xa le han pasado máis de 60 personas traballando nos muillos. Non quer decir que todos os fines de semana vayamos 60 a traballar, non. Hai fines estas 60 personas, unhas traballaron na recuperación do patrimonio inmaterial, outros traballan indo os domingos a limpar ou a traballar nos muiños. Bueno, nos repartimos en diferentes funcións. Asistencia media a cursos e xornadas, pois unhas 25 personas, o sea que hoxe estamos máis ou menos na media. Propietarios que cederon as súas propiedades xa hai 9, empresas colaboradoras 8, administracións que colaboran 4. É verdad que aquí as administracións viñeron despois. Primeiro nós empezamos a traballar por recursos propios, como puidemos, e logo, si tuvemos apoios do Concello, tanto na anterior corporación como nesta, pois temos un convenio que nos axuda, e, bueno, tamén algunhas axudas puntuais da Diputación e da Xunta. O período, xa decíamos antes, empezamos no ano 2003 e de momento seguimos traballando. Que fortalezas ten o proxecto? Pois que Esmelle ten unha riqueza natural, paisaxística e patrimonial importante, seguramente non moi diferente de moitos outros sitios de Galicia que tamén a teñen. Hai unha conciencia histórica do traballo comunitario e voluntario, hai unha conciencia por recuperar o patrimonio, a diversidade. É un territorio en expansión, estamos cerca dunha cidade, non somos unha
aldea remota que ten outro tipo de problemas. Temos grandes posibilidades para o turismo rural, de praia. Estamos en unha zona que non está masificada. Aquí poño como fortaleza do proxecto a concentración parcelaria, porque si ali non houve unha especulación urbanística bestial, foi precisamente porque a concentración parcelaria inacabada, veredes que despois tamén a poño como debilidade do proxecto, pois fixe un pouco de tapón nese aspecto, ¿no? De que ali non se fixera de todo, ¿no? Como se fixo en outros lados. As debilidades, pois que hai riscos para a conservación e aproveitamento dos recursos naturais. Por poñeros un exemplo, se fixe unha carretera de acceso ao porto exterior, que entendemos que é necesaria, que se ten que facer, pero na que, bueno, non se tomaron as medidas, non se fixeron as cousas ben, hai unha serie de desplazamento de terra que acaba no río, bueno, que creemos que as cousas hai que facelas de outra maneira. A concentración parcelaria inacabada, pois que eso, si por un lado frena a especulación urbanística, tamén frena que haxa explotacións agrícolas e que se poida traballar a terra, non? Pouca iniciativa privada, inda que despois veredes que xa hai algunha, pouca oferta turística, un desenvolvemento urbanístico desordenado sen control, bueno, hai algunhas, a verdade que non moito, pero sí que hai algúns casos de feísmo, unha pérdida do autóctono e unha falta de apoio decidido das administracións, non? Cal é a situación actual? Bueno, pois, ainda que o proxecto está en marcha, podemos xa apreciar un cambio sustancial no aspecto da parroquia, non? Donde antes había silveirais onde se tiraban televisores e lavadoras vellas, pois agora, por exemplo, está o Parque Merlín, que o vades a ver despois, un muiño recuperado que funciona, é unha estatua do mago Merlín, onde se pode ir ali pois a disfrutar, non? Outro cambio foi que despois dun primeiro momento de rechazo por parte dos propietarios ás cesións, pasamos a unha situación de confianza e de creer no proxecto. Por poñeros un exemplo, no ano 2003 negociar as cesións era duro, porque claro, decirle a unha persona que che ceda o seu ben por 30 anos, pois é complicado convencer. De feito, as primeiras cesións as fixemos por menos tempo, por 10 anos, ou intentando que tuveran confianza, non? Pois hubo unha campaña en contra dunha persoa moi relevante dali da parroquia, na que se dedicou a chamar por teléfono a todos os propietarios para decirles que nos queríamos quedar cos muiños e que non os cederan, non? Bueno, nos costou traballo conseguir as primeiras cesións. O ano pasado, esta persona nos cedeu o seu muiño por 30 anos, non? Entón, bueno, evidentemente, cando pasa tempo se ve que non se están facendo burradas e que se están facendo as cousas ben, pois hai confianza da xente, non? Tamén observamos un cambio de mentalidade en canto á valoración que se ten do próximo, porque vaise despertando interese veciñal, non? Os muiños eran o vertedoiro das casas, ali encontramos potas, caixas de cerveza, todo o que vos podades imaginar. Ahora ser lugares visitables, non? Que están cuidados, porque non só os restauramos, sino que tamén facemos o mantenimiento para que estén visibles e a xente poida visitalos, non? Empezan a surdir tamén as primeiras iniciativas privadas, non? Como, por exemplo, unha casa rural que leva, pois, 3 anos ali, non? Hai unha mellora da conciencia veciñal en relación coa conservación da natureza, o medio ambiente e a conservación do patrimonio, o que falábamos da mellora do aspecto xeral do val, con diferentes puntos de interese que antes non existían. Despertamos o interese das administracións polo proxecto. O primeiro premio que falaba aí Manuela, que foi no ano 2005, foi unha CESIT ao premio Agadera ao envellecemento rural galego. Ese premio levaba unha cuantía económica, foron 9.000 euros, que nos dou un impulso, non? Para, sobre todo, tiñamos un muiño moi grande, que é o muiño do Ferreiro, bueno, pudimos traballar moito nel, non?
E os premios tamén nos axudaron pois, a despertar o interese do Concello, que é o que temos máis cerca, pero a veces é o que se entera máis tarde, non? Bueno, foi importante, non? Se recuperou entre os veciños o traballo comunitario e a súa importancia, porque é verdad que desde que se fixo o local social pois foi decrecendo, porque non había necesidade, non? Tampouco, e se recuperou. E hai unha mellora do coñecemento dos veciños por temas relacionados coa recuperación do entorno e o seu valor, non? Bueno, vos vou enseñar unha serie de fotografías de sitios recuperados. Este é o Muiño de Otero. Esta finca que vos decía antes, que non sabíamos onde estaba o muiño, aí na foto da arriba da esquerda, bueno, se ve un pouco, xa cando desbrozáramos, e bueno, hubo que desbrozar toda a finca, se restaurou o muiño. Esta foi a primeira cesión que tuvemos, esa que nos costou tanto, pois foi da dueña deste muiño. O muiño funciona, traballa, moi, e hai unha estatua do Mago Merlín. En Ferrol se fixo unha campaña por parte de magos galegos para que Ferrol lle dedicara un espacio ao Mago Merlín. Nós nos enteramos, como o vocábulo Esmelle está moi relacionado co Merlín de Álvaro Cunqueiro, na súa obra Merlín e Familia, pois creíamos que ligando esas cousas era interesante ter ao Merlín en Esmelle, non? Bueno, o Concello accedeu a eso e agora temos ali pois, a estatua do Mago Merlín, e chamamos ao sitio que chamamos Parque Merlín, e bueno, un sitio para disfrutar, a verdade, moi bonito ao lado da iglesia. Esta é a fonte de Barista, como vedes, na primeira foto se veía solo un pouquiño da fonte, o lavadoiro estaba completamente enterrado, e o curioso desta fonte é que o manantial son dúas minas, o sea, dúas covas na parte traseira que se meten así, se comunican, se meten debaixo do monte. Bueno, ten un cano de cantería que comunica esas covas coa fonte, non? O muiño das Salgueiras, que, bueno, era un muiño moi estropeado, tiña un eucalipto, que se ve aquí tamén na primeira foto, que nacía aí no medio da parede, e bueno, o traballo veciñal pois se restaurou tamén. Esta é a jolla da corona, por decirlo así. Este é o muiño do Ferreiro, é un muiño de 150 metros cuadrados, máis ou menos, con dúas plantas de traballo. Hoxe unha xa funciona. Bueno, este un pouco xa está acabado, é un pouco muiño multiusos, non? Porque os usamos pois, desde para facer unhas xornadas do proxecto Esmelle que fixemos fai un mes. Empeza a haber visitas de escolares. Acabamos de rematar un forno para que se poda facer pois, todo o proceso desde a moenda, amasar o pan e cocelo. Bueno, unha cesión que tamén costou moito conseguila, pero que, en fin, primeiro foi por 10 anos, despois foi por 30. Bueno, o muiño no que máis traballamos, porque é o muiño máis grande, o que seguramente máis proveito tamén se lle saca, non? Esta tamén son fotos. Aí na foto de abaixo da dereita, o muiño xa restaurado, ese é o que traballa, como estaba arriba era como estaba ao principio. Este é o muiño de Lavandeira. Bueno, ali en Esmelle hai tres tipos de muiños. Hai muiños industriais, o sea, que se dedicaba, o muiño do Ferreiro era unha industria, se dedicaba a moer para clientes a cambio da maica. A maica era pois, unha parte da fariña, por decirlo así, non? Hai muiños de propietarios privados e logo hai muiños atandados de quendas, o sea, que eran de 10 familias e se repartían as moendas por quendas, non? Este da Lavandeira era un deses muiños, o máis casi todos os muiños de Esmelle son os típicos muiños cuadrados de, pois non sei, de 3x3, con unha planta de traballo e pequenos, non? O xusto pois, para traballar, non?
Bueno, o curioso deste que tiña o cano de entrada da auga, pois é un cano de cantería de uns 25 metros que estaba totalmente cuberto. Este era un vertedoiro ali da zona, vamos, o tiñan deso. Que é moi curioso porque, claro, os que botaban ali a basura, agora pasamos por ali e nos din vida actividade un momento, non? Cando eres dunha asociación de veciños che chaman é porque hai un bache, unha luz non funciona ou algo desto, non? Estes nos chaman porque o paso para os que van facer senderismo por ali non está ben e temos que arreglalo e tal, non? Que son os mesmos que botaban ali as botellas e as potas, non? Bueno, o muiño da Longra, outro muiño do mesmo tipo, o muiño de Pepa, estes son todos muiños que restauramos, non? Este muiño do Pepa é o que vos decía o que nos fixo campaña en contra. Se vos fijades na primeira foto da dereita, pon propiedade privada. Aquí hai un carteliño aí agarrado con un pau que pon propiedade privada para que non nos metéramos ali. O muiño de Mougá, o muiño das Mariñas. Este muiño, que como vedes, pois queda pouco dos muros, o muro frontal á carretera xa non existía porque cando se ampliou a carretera se tirou e, bueno, o que fixemos foi consolidar os muros para que non se perdese definitivamente. O que se ve aí á esquerda na primeira foto é un lavadoiro que, bueno, está totalmente modificado, con paredes de ladrillo, totalmente cerrado, non se veía, e tamén se restaurou que este que vedes aquí. Este é o muiño do Cosme, todavía estamos traballando nel, pois cintando as paredes e tal. Outras actuacións que tamén realizamos, aparte de restaurar muiños, pois sinalizamos 3 rutas de senderismo e unha ruta de bicicleta a montaña. Todo isto tamén con traballo voluntario. É verdad que tuvemos colaboración do Concello pois no que son os materiais, os paneis e a sinalización, non? Sinalización do patrimonio con estas sinais de madeira que as fai un veciño dali. Bueno, fontes, muiños, lavadoiros, camiños, miradoiros. O patrimonio inmaterial e documental do que falábamos antes. Pois fixemos entrevistas aos maiores da parroquia, visitamos arquivos, o arquivo municipal, o parroquial, o arquivo do Reino de Galicia, o catastro de Marques da Ensenada. Recompilamos fotos antigas que despois o meu compañero vos vai contar aí unha anécdota sobre esas fotos. Tamén obxectos antigos, encontramos moitos obxectos nos muiños, na furna dos muiños, moitos restos de rodicios. Publicamos o libro Herdanzas dos Tornos Maiores con esa recopilación das entrevistas. A foto de arriba é a festa de Esmelle, o palco, que eso, se ven o de seguridade, aí non toca a orquesta, pero bueno. Actividades tamén cos nenos, estamos dentro do programa Voz Natura e todos os anos facemos unha actividade cos nenos, unhas veces plantamos árboles, outras veces, pois, neste caso fixemos un xardín, intentamos que eles tamén se impliquen, non? O xardín de Pepa, esta é unha actuación importante que fixemos. Esta é unha finca, bueno, en realidade son 2 propietarios da mesma familia, é unha hectárea, estaba chea de eucaliptos, fixemos un acordo de custodia por 30 anos, coa única condición de que a finca estuvera limpa, non nos puxeron máis condicións. A finca, pois, antes dos anos 50 estaba chea de cerdeiras, de castiñeiros, de carballos, de bidueiros. Despois dos 50, pois, coa repoblación masiva de eucalipto na zona, pois se perderon esas especies autóctonas e tamén o bosque de ribeira, non? Que fixemos? Pois fixemos unha limpeza e eliminación de especies non autóctonas de eucalipto. Aquí colaboran con nos o Concello para eliminar todo o eucalipto. Despois fixemos unha plantación de especies autóctonas. Como fixemos? Pois os laboratorios farmacéuticos que contaminan, pois teñen a obligación de destinar un tanto por cien do seu orzamento a temas medioambientais, non?
Neste caso foi Boehringer, que fai un programa que facían, un programa que se chamaba Planta O2, no cal se facía unha plantación intensiva de especies autóctonas en cada provincia de España, unha por provincia. Nos en Coruña fomos seleccionados, competíamos con outras dous e fomos seleccionados, non? Viñeron 200 médicos de toda Galicia coas súas familias, se plantaron 800 árboles, non? Pois do que decíamos antes, de carballo, de cerdeira, de freixo e de bidueiros, non? Sinalizamos as zonas onde estaba plantada cada especie un panel interpretativo pois explicando a actuación, non? Con que obxectivos? Pois mostrar novos usos do monte, especies autóctonas, micoloxía, hai árboles micorrizados plantados, o sea que producen setas tamén. Apicultura, temos un apiario visitable polos nenos, senderismo, non? Recuperar a paisaxe, con un fin didáctico para que vean o que é unha finca sostible, o que decíamos antes de concienciar e convencer, non? Esta era a situación, esta non era inicial era con eucaliptos, aquí xa estaban rebrotando, pero, imaginade, estaba todo cheo de eucaliptos. Isto xa son bidueiros que se plantaron daquela, que xa están máis, hermosos ahora están, o panel interpretativo que explica como están distribuídos os árboles e como se plantaron, o apiario didáctico que xa produce mel, unha mel que se destina a fines benéficos á cociña económica de Ferrol en concreto. Tamén dentro do proxecto SMELLE facemos outro tipo de actividades, non? Pois excursións para ver experiencias similares. Por exemplo, unha que impactara moito foi a de Taramundi no ano 2003, impactara moito nos veciños, tamén ao Rosal. Este ano fomos a Covelo a ver un serradoiro hidráulico. Facemos as xornadas anuais sobre o proxecto, nas que tratamos de traer xente experta en diferentes materias, tamén para seguir aprendendo. Cursos sobre recuperación do patrimonio, conservación da natureza, alternativas forestais, etc. Organizamos rutas de senderismo, rutas a cabalo, mesas de ideas, exposicións, concurso de maquetas, a Romería Castrexa e participamos en Voz Natura. Temas de promoción e difusión, que son moi importantes tamén, edición de trípticos, paneis explicativos das rutas, páxina web, blog do proxecto, estamos presentes nas redes sociais, bastante difusión en prensa, en revistas, e, asistimos a feiras e congresos dentro das nosas posibilidades, sempre, claro. Hoxe, que despois de todo este traballo que está a pasar, non? Pois que evidentemente temos máis visitas, moitísimas máis visitas, porque antes non tiñamos. Temos visitas de colexios de particulares que veñen co seu coche a ver os muiños. Se formaron os primeiros negocios rurais, que son a Casa do Veleiro e a Pensión a Cochera, dous establecementos de aloxamentos. Temos un centro BTT Valle de Esmelle, isto é un centro de bicicleta de montaña, onde temos a disposición dos usuarios alquiler de bicicletas, rutas guiadas, temos unha biciescola na que nenos da parroquia, se non saben andar en bicicleta, aprenden a andar en bicicleta, cando xa saben, lles facemos rutas en bici, e creamos a marca Valle de Esmelle, que é unha marca unha red de cooperación empresarial. O que fixemos foi agrupar a todos os empresarios, sobre todo hosteleiros da zona, hosteleiros, empresas de turismo activo, de turismo na natureza, aloxamentos, sobre todo eso, algunha panadería, algúns outros negocios, non? Ao redor dunha marca, a marca de Valle de Esmelle, non? Que era, primeiro por posicionamento en internet era o máis conocido, porque precisamente polo propio proxecto Esmelle,
creíamos que era o que tiña máis forza, non? Actualmente son 34 as empresas asociadas, estamos empezando a facer cousas en común, pues a facer folletos, a facer promoción. Ahora o próximo día 7 de Nadal pues facemos unha feira de Nadal na que xa temos pues 40 postos de artesanía. Intentamos que vayan tamén produtos da zona que, bueno, estamos empezando a conseguir que vayan pouco a pouco, e, bueno, intentar buscarlle tamén a parte rentable, non, a todo este traballo. Para nós o obxectivo era que o patrimonio non se perdera, non? Pero si encima podemos sacarlle un rendimento, pois seguramente axudará para que tamén se conserven mellor, non? Os premios non vos vou a decir, xa Manuela fixo referencia antes. E pola miña parte xa acabei. Aquí nada, simplemente aquí o meu compañero os vai contar un par de anécdotas. Bueno, boas tardes a todos. Eu son Lorenzo, compañeiro de Rafa, un dos coordinadores do proxecto. Dúas ou tres cousas, non? Vamos a ver, eu sempre digo que unha das principales cousas que temos ali é que, por exemplo, hai 4 asociacións: a de veciños, a Asociación de Mulleres, BTT e Club Deportivo. Somos unha piña. Cousa difícil. O mellor non lle dá esa importancia, eu lle dou porque andamos por aí e principalmente onde hai Asociación de Mulleres e Asociación de Veciños as cousas non chocan aí. Unha polos cursos, outra non sei por qué, tal. Sempre hai algúns problemillas. Ali somos unha piña todos. Despois, a comisión do proxecto non somos só nosotros os que van a traballar físicamente ali, non. Nosotros temos, por exemplo, hai un que chamaban antes unha aparejadora, hai un médico, hai unha ingeniera forestal, bueno, personas destas de medio ambiente que están integradas en esa comisión que, digamos que de alguna maneira son os que nos dirigen e os que nos levan. Procuramos por todos os medios de non facer ningún daño, pois nin ao entorno, nin á naturaleza, nin demais. Para iso temos que ter expertos. Estas persoas tamén son voluntarias. O sea, non son voluntarios solamente aqueles que van o domingo a traballar, sino que estas persoas tamén son, que nos corrigen, nos dirigen, nos fan proxectos se nos fan falta e todo o demais. Logo, a marca Esmelle, ao mellor estades pensando, porque dixeche que ao final, que é só os Esmelle, non? A marca Esmelle abarca prácticamente todas as aldeas dali de Ferrol, que hai dali alrededor, pois os bares, os hosteleros e todo máis, que se quixeron integrar en esta marca, están aí reconocidos na marca. Isto está empezando a andar todavía. En fin, todas as cousas que non empezan levan o seu tempo, pero, bueno, vai por un camiño. E logo un par de anécdotas que dentro do proxecto, cando estábamos facendo o de patrimonio inmaterial, non? As entrevistas con as persoas maiores e todo demais, apareceu que un amigo noso comprou unha casa ali en Esmelle que ya habían vendido, e cando estaba facendo a limpeza para restaurarla, encontrou no desván, no fallado, encontrou un caixón de madeira chea de negativos ali, de calquer maneira, todos tirados ali, negativos de fotos. Aquela casa había sido de un veciño que morreu, que nos anos 40 este home fora expulsado da Marina, ele era cabo ou algo así, e non tiña, comprou unha máquina fotográfica e se dedicou a andar sacando fotografías. Entonces iba polas festas, sacaba fotos, uns as pagaban, outros non. Bueno, el home defendeuse na vida como puido, era a súa forma de vida. Bueno, pois encontraron aquelo e chamaron ao fillo, dixo, mira, encontramos isto, non sei se ten, o fillo dixo que non quería saber nada. Entonces fomos ali á asociación e dixo, bueno, pois a ver que aparece aquí. E, bueno, un pouco con sacrificio ao principio, buscamos unha persona que se dedicaba moito á fotografía, que nos orientara e tal. Empezamos a ir sacando fotografías, levou tempo ao principio, porque tuveron que incluso mandar algo a Madrid, porque estaba deteriorado. Bueno, o resultado final foi que recuperamos 1250 fotografías, que unha vez feitas, fixemos unha exposición ali no local de un mes, non sei canto foi,
tamén coa idea de que se alguén quería que comprara para recuperar nosotros un pouco todo aquel capital que habíamos invertido ali, porque eso tuvo un coste importante. E, bueno, ali se encontraron, bueno, do Val, non sei se sabedes de Mandiá, de parroquias a 10 e 15 kilómetros de por ali, a xente se enteraba e iba a mirar, porque chegaban ali e se encontraban con sorpresas, non? Porque aparecían xente moi maior, pois aparecía bailando nunha festa e cousas así, fotos que non tiña. Pero dentro desas curiosidades, pois un matrimonio que ali apareceu a súa boda, na iglesia, vestidos, tal. E eles non tiñan esas fotos, eles non tiñan ningún reportaje de boda, porque era dos anos 40 e pico. Pois ali estaban esas fotos. Choraban os pobres velliños ali vendo esas fotos, non? Esas son anécdotas que van ocurrindo a maneira de que vas avanzando. Outra que temos moi importante é que en Esmelle, no ano 36, pois había un cruceiro de pedra. Ese cruceiro unha noite apareceu tirado, o sea, polo suelo, ali apareceu. Entón, claro, os que vades maiores sabedes o que eso podía ocurrir naquel momento, pero Esmelle presume tamén naquel tempo de que foi a única parroquia, polo menos no entorno de por ali, que ali, vamos a dicirlo así, como se dice, non mataron a nadie, porque había un cura que o que mandaba era ele, e para ele todos eran bons, ali non había xente mala. Entón, o cura intervineu rapidamente porque empezaron a dicir que si foi aquel ou foi aquel tal. E ao lado do cruceiro vivía un señor que dicían que estaba loco. Algo estaba, non? Eu non cheguei a conocelo, pero, bueno, polo que me contan. Entón, o cura dixo rapidamente que como estaba loco, pois tirouno coas vacas de noite. Entón, que lle van facer ao loco? Non lle van a facer nada. Tal. Bueno, o castigo, pois, pola parroquia pedir cartos para facer outro cruceiro e aí terminou a historia. Pero, claro, como desas cousas é difícil sacar nada. Ti ibas a preguntar ás casas e falabanche da festa, falabanche da escola, pero se preguntabas algo de cousas atrás, aí se escapaban, nadie quería, hai medo todavía de falar, non? Entón, a nosotros, pasado un tempo, unha persona que di un secreto terrible nos dixo que sabía onde estaban, porque faltaban as pedras do cruceiro. A ver, si, e nos dixo onde estaban. Bueno, non, dixe, este será unha bola que nos conte tal, pero, claro, despois fomos a outro a dicirlles que xa sabíamos onde estaban e que non lo quería decir, e coincidía. Os dous señores moi maiores que xa morreron, nos dixeron onde estaban. Entón, fomos ali, era unha ponte pequena, chaman as pontes de días, un cano desos de agua que pasa nun camiño. Ese camiño estaba asfaltado. Entón, claro, metímonos ali debaixo como puidemos, linterna, ali, claro, non sabíamos o que era, pero desde logo aparecían pedras labradas, pedras traballadas, a secar. E, bueno, aproveitando un arreglo da carretera, falamos con a empresa e tal, e aquí o que hai que meter uns tubos, isto está mal, tal, arranca as pedras, sacamos as pedras, as levamos, e, bueno, temos o cruceiro xe ali, con unha pequena historia do que foi, e o recuperamos. Bueno, estas cousas tamén hai que facelas a veces con un pouco de tranquilidade, non? Porque se te metes ao mellor xa con patrimonio e todo demais, ao mellor o cruceiro sigue ali no cano onde estaba. Bueno, nosotros o recuperamos e o temos ali. Bueno, a partir de aquí, preguntade, porque a nosotros nos gusta que nos preguntedes. Estamos aquí para contestar. Como foi para os materiales para a restauración dos niños? Como? Os materiales para a restauración dos niños, como conseguiste? Vamos a ver, o primeiro foi, bueno, algún tipo de subvención pequeniña, pero claro, por exemplo, o Muiño do Ferreiro sería impensable que nosotros pudiéramos facer eso. Cando nos deron o premio a Gader, foi o máis grande que tuvemos, foron 9.000 euros. Se emplearon íntegramente en ese muiño, como a má de obra gratuita, pois era simplemente comprar materiales. Entón, así, máis, hai 4 anos, aproximadamente, firmamos un convenio xa con o Concello despois de que nos deron a insignia de ouro e todo o demais, todo aquilo, tuvemos un convenio que durou 4 ou 5 anos, e tamén, aí había uns 12.000 euros que nos foron dando, pero, bueno, justificando con facturas, por suposto, e todo demais os materiales, e daí vamos sacando. E agora, estamos a cero, agora o que temos son deudas, en varios sitios, porque ali a cooperativa e a serra e tal, de momento ainda nos fían,
pero estamos tramitando outro que este mes quedará listo e nos van a dar menos 6.000 euros, e, bueno, pagaremos o que debemos e nos quedará algo para ir sacando por aí, porque efectivamente os materiales son caros, porque ainda non sea máis que en sacos de cemento deste de cintar e todo demais se tiran sacos e sacos e sacos, por exemplo, non? E así é como vamos. Aquí xa, como dixo o compañeiro cando estaba no seu relatorio aí, ali tamén hai 3 clases de muiños. Hai o que é propiedade de unha casa determinada, ou dunha familia determinada. Hai os que son industria, que había 3, e hai os que ali na zona lles chaman atendados, que é o que está dicindo usted. O sea, que son muiños que son de o lunes toca ya esta casa, o martes a este, o martes son, digamos, os dueños desos muiños. Es que son os que máis hai. A maioría destes muiños ali tamén pasou un detalle, que os muiños quedaron abandonados, tirados, como os vedes por aí, a maioría deles, en ruínas. Entonces, a concentración parcelaria, no seu día, cando chegou ali, os declarou en ruínas, e a maioría non os reclamaron. Os que eran privados, ainda algún, pois sí, os reclamou, pero estes que eran así atendados e todo demais, non os reclamaron. A maioría non os reclamaron porque nosotros, investigando, non tiñan nin documentación. Non había uns papeles que dixeran isto é así, isto é mesmo. Entonces, que ocorreu? Ao quedar en ruínas, foron entregados aos novos propietarios do terreno. O sea, se en esta finca hai un muiño, foron ruínas, ese muiño non existe. Entonces, o dueño novo do terreno é con que nosotros negociamos e nosotros recuperamos o muiño. A verdade é que as cousas están así, non están demasiado... Hai unha cousa, vou falar un pouco de memoria, pero anda por aí. Se algún de vos ten un muiño, ten en conta que unha vez que se paraliza, empezan a contar anos. E hai uns anos determinados, creo que son 20, pero non estou moi seguro, habría que ver ahora mismo a lei de aguas, perde a posesión do canal. Iso é moi importante telo en conta. Unha planta son 75 anos, unha planta de 25. Vamos a andar. Non, falo dos muiños estos, que afrontemos outra cosa. Eu creo que estaba a lei en 20 anos. Os 20 anos perdías o que era o canal. Porque o canal pode pasar a través de fincas distintas, non? Temos 3 rutas señalizadas a Niñesme, que son a ruta dos muiños, a ruta dos sentidos e a ruta da Poza da Lagoa. Bueno, a ruta dos muiños é unha ruta que percorre o 90% dos muiños da parroquia. É unha ruta circular de aproximadamente 6 km, suave. A ruta dos sentidos coincide en algúns tramos coa ruta dos muiños. É unha ruta que está interpretada por paneis en a que xogamos cos sentidos, o sea, na que o narrador dos paneis é o mago Merlín. Entonces, dependendo no sitio no que estés, che di que toques unha cousa, que ulas algo ou que escoites un sonido, non? A ruta da Poza da Lagoa, o topónimo Poza da Lagoa era un topónimo perdido, porque nese sitio era o vertedoiro de basuras de Ferrol durante 30 anos. Cando, bueno, o vertedoiro se clausurou, se sellou, está en proceso de expulsando lixiviados, estas cousas. Entón, nós quixemos facer unha ruta. A verdade é que ali hai un sitio que se chama o Pedrouzo, que ten un mirador natural sobre o Cabo Prior espectacular. Quixemos recuperar, fixemos unha ruta señalizada hasta ali arriba, aproximadamente 4 km, un pouco menos, e recuperamos o topónimo, que era Poza da Lagoa, porque en realidad ali había unha pequena lagoa, era unha vaguada, agora xa é unha montaña, e recuperamos ese. Esta é a ruta máis dura, porque é unha ruta en subida, pero bueno, son menos de 4 km se fai ben. Si tedes un grupo, pois poñedes en contacto coa asociación de veciños e podemos facer unha ruta guiada, podedes ver un muiño en funcionamento, non hai ningún problema.
Organizades así visitas guiadas polos muiños e demais, por exemplo, para asociacións de veciños e calquera asociación que eres... Sí, para grupos grupos grandes. sí, colexios, sí, non hai ningún problema. Despois, dentro da nosa programación de actividades da asociación de veciños, pois a veces tamén facemos, pois dentro da nosa semana cultural, pois un día desa semana cultural, pois facemos unha ruta concreta. Por exemplo, este ano, que é unha cousa que non falamos, e nos avisou Manuela antes de que faláramos, pero non falamos, fixemos unha cousa moi interesante, que estamos a recuperar os nomes das fincas. Ali en Esmelle, cada finca, ou casi, ou moitas fincas, tiñan o seu nome, non? Por exemplo, pois, o Pereiro, ou a Chousa, non? Entonces, fixemos dúas cousas. Por un lado, para calquer propietario que quixese poñerlle o nombre a súa finca, o nombre original, fixemos un modelo de azulejo en cerámica co anagrama de Esmelle, e ao lado pois poñías o nombre da finca, non? Bueno, eles o compraban, nos o facilitábamos, facíamos todo o trámite, e o entregábamos e eles o compraban, non? Eso o poñían pois na porta, no muro da súa casa, na parte de fora, para que se vira, non? E despois, por outro lado, co escultor Pérez Porto, nos fixo unhas cerámicas e recuperamos os topónimos dos, por decirlo así, dos barrios máis importantes de Esmelle, non? Pois Tralo Castro, Lodeiro, Río Xunto, Chá, con unhas cerámicas que el nos fixo, non? Coincidindo con esa semana cultural, pois fixemos a ruta dos topónimos, que, bueno, un pouco fixemos ese percorrido, e, bueno, é unha forma tamén interesante de que non se perdan, non? Xa, o germen desto está nunha recuperación que fixeran 3 nenas dali de Esmelle, sobre un plano, coa xente maior tamén, pois dicindo nombres de zonas e de fincas, non? E, bueno, sei que máis. Non sei se alguén quere facer algunha pregunta, algún comentario máis. Podedes vir a traballar tamén aos muiños, se queredes. Os domingos ás 9:30, ali no local social nos xuntamos. Bueno, pois se non hai máis preguntas, agradecerlles a todos e a todas a vosa asistencia. A Rafa e a Lorenzo, moitísimas gracias pola vosa exposición. Deixachedes todo tan clariño, a verdade, que, bueno, eu tiña que unhas cousas apuntadas, pero xa fuchedes respondendo a todas e que xa non me quedaban moitas máis preguntas que facer. Deixamos isto para todos, se alguén que yo preste, non temos máis. Moitas grazas. Deixamos aquí, isto é da recuperación histórica, das entrevistas que se foron facendo, pois, unha recopilación, non de todo, porque se van a repetir, porque había moita xente que repetía. Isto foi pois unha pequena revistiña que fixemos na máis empezar, e que tamén é o que temos, queda por aí, se alguén quere botar un vistazo, eu creo que a Asociación UME estará a disposición. Pues moitísimas gracias. Vale.